Para nós é un recoñecemento a unha labor desempeñada desde hai moitos anos, xa non só polos nosos traballadores e por Trameve en particular, sino por lo que é o conxunto de Galega de Economía Social, as empresas que conforman a parte empresarial da Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Para ser socialmente responsables en conxunto a nivel empresarial, pois o que deberemos ser socialmente responsables a título individual. Cando cada un de nós apostemos pola economía circular, ao final conseguiremos que moitas máis empresas poidan traballar na economía circular e consigamos reciclar moito máis e reutilizar moito máis. É moi importante porque o primeiro paso e o máis limpio, o máis ecolóxicamente eficiente. Desde logo que nos levamos feito moito con persoas con discapacidade, pero levamos moitas satisfaccións tamén e vemos que unha persoa non só se integra laboralmente, sino que conseguimos que se integre socialmente, que é o realmente importante para nós, e o que obtemos pois iso é gratificación pola súa parte e que poidan desenrolarse, que poidan ter oportunidades xa non só nos nosos centros especiais de emprego, sino que logo nas empresas ordinarias pois poidan apostar por eles porque xa teñen desarrolladas unhas habilidades e unha formación que os fai atractivo.